Hola. No, todavía no. Pues, antes de empezar, tal como os chamou Mercedes, fora aquí do pleno, ver cando poñemos a comisión a pleno de decembro, porque claro, como coinciden os días, como explicou, é complicado. O ser 24 e 31 martes e 25 miércoles, no medio da semana corta bastante como van os orzamentos. Eu preguntei a Nerea cando teria rematado o que é o borrador dos mesmos para que se puderan estudiar por todas as partes. Deixome que en principio o viernes 13 de decembro podía ter todo o que a documentación para os borradores que sempre estudiamos todos para verlo. En base a eso, o que vos comentou Mercedes, unha opción podía ser comisión o xoves 26 e pleno o lunes 30, porque aí hai, digamos, marxen para verlo, estudiarlos, preguntar, dudas, etc. Pero outra opción pudera ser, porque claro, o margen reducese moito, que quedara comisión 18 a 19, miércoles, xoves de semana, e pleno o lunes 23. E o viernes 13 é cando Nerea pensa que pode ter todo feito. É que está con eles, o sea, ainda está empezando con eles e tal, entonces. O sea, quer dizer, a idea é, intentar agora mesmo ver se algún ten problemas, non, e decidir. Claro, esta opción, se era a comisión 18 a 19 e pleno 23, ten o hándicap de que a documentación des 4 ou 5 días para ver nada máis. Cada comisión, cada pleno, algo máis, unha semana e pico, pero en este caso casi prefiero que sea a oposición que diga, oye, como? O 20? Pero o 20 é viernes, non? Para que o 20 viernes hai... Que hai o 20 viernes? Si hai historias, que hai? Haberá un festival na escola. Si, bueno, pode ser o viernes 20, a comisión tamén poder. Pero pode fazer o viernes 20 e o pleno... 23. Preparas a documentación todo o pleno 23 a mañá. Para ter un día máis, se queren eles. É a terceira, si. É a terceira, si. Que día? É o viernes 20. Viernes 20. Vale, o 23. O pleno. O 23 ou o 30, non? Si. Pero o hándicap é ese. A comisión informativa? A comisión informativa quedaría 18 a 19 o 13. Si, Nerea díxome que o 13 podía telo para entregar a documentación. É que coinciden como coinciden o Nadal este ano, o sea, non... Qual é o festival ese da terceira edad? A ver, o da comisión, se é o 20, da igual, facemos a comisión 20. No, vai Susana lá e que despois... Ou faise antes tamén, se todos están de acordo. No, tamén pode ser o viernes 20, en principio. O viernes 20. Se queren máis tempo. Si, o viernes 20 a comisión é o 23 o pleno, si. O 8 días, máis días. Si. Vai ter unha semana, que é de viernes a viernes. Teño un fin de semana máis tarde. Nerea díxome que o 13 podía ter a documentación toda. Si se ten o 13 mellor, o 20 e 23. Si, para que non cadre no medio xusto as festas.
Pero todo o mundo, bueno, a comisión iría, quen iría? Iría eu, iría Diana, Yolanda, tal, viernes 20, e o pleno viernes 23, entonces. O lunes, perdón, lunes 23. Todo o mundo... Si estamos de acordo. Si non, ou se é o pleno 30. Quer dizer, eso... Eu prefiro que xa a posición aquí quen decida. Vale. Vale. Entón, todos de acordo, comisión o 20, pleno o lunes 23. Todo o mundo de acordo. Vale, pues, perfecto. Listo. Bueno, comezamos entonces co pleno ordinario do día 20 de novembro de 2024. Entón, o primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede da acta da sesión anterior, que é de 30 de outubro de 2024. Algo cuestión para acta? Pasamos a votar. Votos a favor? Pues, apróbase por unanimidade. Segundo punto, acordo se procede sobre a moción do Grupo Municipal do Partido Popular para condear e rexeitar as accións militares do Estado de Israel tanto na faixa de Gaza como no resto dos territorios palestinos. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 18 de novembro de 2024. Dase conta da moción presentada polo Grupo Municipal Popular de Vedra para condenar as accións militares do Estado de Israel tanto na faixa de Gaza como no resto de territorios palestinos, na que se propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, condenar e rexeitar as accións militares do Estado de Israel tanto na faixa de Gaza como no resto de territorios palestinos, o que supón unha grave violación do dereito internacional e solicitar a detención inmediata das agresións e a total retirada das tropas de ocupación e das colonias ilegais na Palestina. Segundo, amosar o respeto pleno ao dereito da soberanía de Palestina e da súa integridade territorial. Terceiro, manifestar a total solidariedade do Concello de Vedra con Palestina e co seu pobo, lamentando a perda de milleiros de vidas e transmitir o profundo pesar polo padecemento da súa poboación. Cuarto, instar a Unión Europea a dar o apoio humanitario necesario ao pobo palestino, así como a intensificación da axuda humanitaria e de emerxencia. Quinto, instar a Unión Europea, ao Estado español e ao Goberno da Xunta de Galicia a coordinarse para acoller nas mellores condicións as persoas refuxiadas e a comprometerse coa atención sociosanitaria das crianzas palestinas en grave situación de vulnerabilidade. Sexto, solicitar á Unión Europea un maior esforzo para impulsar unha desescalada da ocupación e da violencia a través da relación diplomática e do respeto do dereito internacional. O señor Costes pon que o texto da moción xa se presentara na última sesión plenaria como emenda á moción presentada polo BNG. A Comisión de Asuntos Xerais, coa excepción do BNG, informa favorablemente a citada proposta. Bueno, obviamente, en principio, isto se falou, se coñece da proposta que se plantexou no pleno anterior e, bueno, xa naquele momento foi explicada o que pretendemos con esta moción. Había un compromiso de que non chegamos a acordo naqueles momentos, entendemos e respetamos, como non pode ser de outra maneira, a postura do BNG e as explicacións que nos dou, pero nos comprometemos a traer aqueles puntos que ofrecíamos como emenda, ¿no? Entonces, bueno, xa está un pouco explicado, simplemente decir, recordar que todos eses 6 acordos van na línea, por un lado, de condenar as accións militares do Estado de Israel, que a gravidade que se foi desenvolvendo, e expresar a nosa solidaridade con Palestina,
reclamar das institucións apoio para o povo palestino e, ao mesmo tempo, requerir das institucións e da diplomacia unha solución definitiva ao conflito que, por desgracia, arrastrase xa durante moitos anos. Entón, bueno, pedimos o apoio para a moción. Bueno, nos imos apoialo, pero hai unha aclaración que creo que non sei se non se nos entendeu correctamente. A moción non era do bloque, era de Galicia por Palestina. O bloque simplemente actúa en representación deles. En este caso, que nos dixeron que non se podía presentar a moción tocando ya como foron eles, non fomos nós. De acordo? Bueno, pues entonces pasamos a votar. Votos a favor. Pois aprobase por unanimidade. Pasamos ao terceiro punto, que acordo se procede sobre a adhesión á Declaración Institucional da FEGAN con motivo do 25N Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 18 de novembro de 2024. Dase conta da Declaración Institucional da FEGAN aprobada pola Xunta de Voceiros en sesión ordinaria celebrada o día 12 de novembro de 2024, cuxo texto íntegro é o seguinte. Conmemoramos o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, tendo coñecemento dunha nova muller asasinada pola súa exparella en Baiona. Condenamos este novo crime e queremos achegar o noso apoio e solidariedade á familia da vítima, ao tempo que confiamos en que o asasino sexa detido e xulgado o máis cedo posible. Os concellos e as deputacións somos conscientes da urxencia para conseguir que a violencia que aínda sofren as mulleres polo feito de selo deixe de ser estrutural na nosa sociedade. Reafirmamos o noso compromiso para poñer fin á violencia contra as mulleres, sendo un obxectivo irrenunciable e prioritario. Como parte activa da nosa sociedade, compartimos este compromiso como parte do esforzo colectivo imprescindible que ten que transformar as estruturas que seguen a manter o machismo e a desigualdade dende discursos e acción negacionistas. Desgraciadamente, e a pesar dos avances, é evidente o moito que queda aínda por facer. A condena da violencia machista en todas as súas manifestacións e o traballo colectivo na construción dun presente no que ningunha muller sexa vítima desta violencia teñen que reforzarse dende o compromiso activo que poña fin a esas actitudes patriarcais. 1.284 mulleres asasinadas por homes que eran ou foron as súas parellas desde 2023. 40 mulleres asasinadas no que vai do ano 2024. Máis de 95.000 denuncias presentadas por mulleres vítimas de violencia machista. Unha sociedade democrática e de dereito debe ser incompatible cunha situación de criminalidade constante contra as mulleres. Violencia na que os homes non só acosan, feren ou matan as mulleres. Violencia económica que priva as mulleres da súa independencia económica ao ter que depender de quen as maltrata. Violencia vicaria na que fillos e fillas tamén son vítimas para facer aínda máis dano ás súas nais. Violencia digital das ameazas, acoso e chantaxe virtual, ademais da cosificación das mulleres na pornografía, a que se accede de xeito xeneralizado dende móviles, tablets e ordenadores, prostitución pola que mulleres son obrigadas a ser escravas sexuais. Non podemos obviar a violencia que padecen as mulleres de países en situación de regresión cultural e social, nos que os integrismos religiosos ademais lles privan dos seus dereitos e liberdades fundamentais, como en Afganistán, en que as mulleres están recluídas nas súas casas, sen acceso á educación, ao traballo nin a ningunha relación social. Tamén en sociedades occidentais, as mulleres que deciden abortar son acosadas e criminalizadas por extremistas que din defender a vida. Nin as situacións extremas de violencia que padecen as mulleres en zonas de conflito armado, sendo obxecto de abusos, violacións e escravitude sexual con toda impunidade. Estas atrocidades deben levarnos a reforzar a defensa dos dereitos humanos e a protección das vítimas, exixindo respeto, xustiza e reparación. Por iso, tamén temos que salientar a Directiva Europea sobre a loita contra a violencia contra as mulleres, que establece medidas para combater a violencia machista
e a garantizar o acceso á xustiza e a protección ás vítimas, obrigando aos Estados membros a reforzar os servizos de atención e apoio, a que aseguren unha axeitada resposta penal, tipificando novos delitos como o ciberacoso e a que promovan a cooperación transfronteriza para evitar desprotección. Urxe que se inicie a transposición desta directiva ao noso ordenamento xurídico e normativo en reforzo da atención e a protección ás mulleres vítimas. Todas as administracións dende o Goberno de España, a Xunta de Galiza, os concellos e as deputacións temos que seguir a promover avances na loita contra a violencia machista e a protección das vítimas, incidindo na prevención. Dende a Federación Galega de Municipios e Provincias tamén reforzamos o noso compromiso de loita contra a violencia machista, promovendo máis coordinación entre as administracións para que as mulleres vítimas reciban atención e apoio integral, especializado e que cubra todas as súas necesidades. Dende o municipalismo galego facemos un chamamento para que se denuncien todas as formas de violencia contra as mulleres. Non pode haber máis silencios cómplices. Xa é tempo de que a vergoña que ata agora recaía sobre as vítimas que sofren a violencia cambien de bando e recala sobre os agresores. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, coa abstención do BNG, informa favorablemente a adherirse a dita declaración. Sabedes que no noso caso é habitual que en temas importantes e asuntos moi importantes como isto do 25N a FEGAN, que a federación que nos representa os municipios galegos, é onde suele chegarse a acordos nestas declaracións, neste caso por parte dos tres principales partidos, PP, PSOE e BNG, pois solen as redes que solemos ter aquí para que nos represente a nós tamén. Desde ese punto de vista, creemos que todos estamos de acordo co que aquí se di e, obviamente, esta é unha loita que continua non os 25 anos, non todos e cada un dos días do ano, que, desgraciadamente, pois, queda moito todavía que facer en relación a eliminación da violencia contra as mulleres. Bueno, dende o BNG, obviamente, imos apoiar esta presentación e este texto. Creemos, como dixo o señor alcalde, que aínda queda moitísimo por facer en canto a violencia machista. Creo, ademais, xusto viña escoitando hoxe mesmo que somos o segundo país donde máis cedo se accede á pornografía infantil, a pornografía de menores, a máis corta idade, nenos de 8 ou 9 anos xa poden acceder á pornografía, o cal é unha desgraza e perturba en gran medida como pode ser a súa sexualidade cara ao futuro e como poden ver as mulleres, e iso é un problema que temos que atallar, como todos os demais dos que aquí se fala, a violencia machista nas casas e tamén a violencia que se exerce contra as mulleres, tanto en ámbitos educativos como traballos e incluso polas rúas, todos sabemos. Entón, estamos totalmente de acordo e imos apoiar o texto e todas as accións que se poidan levar a cabo neste senso. Vamos a estar a favor, pois, non me vou a repetir por o mismo que dixo o señor alcalde, por o mismo que dixo Joli, porque considero que é moi necesario e que cada vez, quizás, un pouco máis necesario aínda. Moi ben, pois pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao cuarto punto, que é acordo se procede sobre a adhesión á declaración institucional da FEGAN de solidariedade e apoio á veciñanza e aos concellos afectados pola dana. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 18 de novembro de 2024. Dase conta da declaración institucional da FEGAN aprobada pola Xunta de Voceiros en sesión ordinaria celebrado o día 12 de novembro de 2024, cuxo texto íntegro é o seguinte. A
consternación continúa nas entidades locais pola catástrofe provocada nas provincias de Albacete, Cuenca, Málaga e, sobre todo, Valencia, pola recente depresión illada en niveis altos, Dina, Dana en castelán. Os seus efectos arrasaron numerosas localidades, provocando unha situación de total destrucción. A perda de vidas humanas como consecuencia das riadas está a supoñer unha traxedia inédita do noso país, superando ampliamente as 200 vítimas, e aínda pode ser máis xa que continúan desaparecidas decenas de persoas. Fronte a esta inmensa situación de emerxencia, na primeira liña de intervención no rescate e auxilio das vítimas estiveron os servizos de protección civil e emerxencias, as forzas e corpos de seguridade do Estado e os propios concellos afectados, como administración máis próxima, tentando evitar unha desgracia aínda maior. Inmediatamente, todas as administracións, dende o Goberno de España, Generalitat Valenciana, deputacións e concellos próximos, interviñeron co obxectivo de atender e apoiar a veciñanza afectada nas situacións máis graves e, sobre todo, na búsqueda das persoas desaparecidas. Unha vez máis, hai que destacar o compromiso solidario e voluntario de todas as persoas que tamén, dende o primeiro momento, están a chegar a súa colaboración en todas as tarefas de limpeza e apoio á veciñanza afectada. Ten que ser un motivo de orgullo. Dende que se tiveron as primeiras informacións da catástrofe, a Federación Galega de Municipios e Provincias contactou coas federacións homólogas da Comunidade Valenciana e de Castilla-La Mancha para chegarlles a nosa solidariedade e poñernos a súa disposición no que puidéramos colaborar. Ao mesmo tempo, contactouse coa Federación Española de Municipios e Provincias para coordinar a información e as comunicacións aos concellos e deputacións galegas sobre as necesidades de apoio que se estaban a solicitar dende as institucións e os concellos afectados. Tamén en Galicia procedemos a coordinarnos coa Delegación do Goberno e co Goberno da Xunta de Galicia, tendo solicitada a xuntanza de coordinación que finalmente se celebrou o pasado sábado 2 de novembro, no que se priorizou recadar todo o apoio posible, tanto de persoal como de recursos materiais e logísticos, dos concellos e deputacións con servicios de emerxencia e grupos de emerxencia supramunicipais. Paralelamente, e dende o primeiro momento, os concellos e as deputacións galegas promoveron a recollida solidaria de alimentos, roupa, materiais de limpeza persoal e doméstica, cuxo envío ás zonas afectadas está tamén a ser coordinado, atendendo as indicacións recibidas principalmente dende a Federación Valenciana de Municipios e Provincias. A situación nos concellos afectados continúa sendo moi difícil, polo que resulta imprescindible continuar cos dispositivos de solidariedade coordinada nos que FEGAN estamos a intervir directamente coa Federación Valenciana en coordinación coa FEN, coa Xunta de Galicia e coa Delegación do Goberno en Galicia. Deste xeito, o municipalismo galego vai manter o seu apoio aos concellos afectados e ás súas veciñanzas. Dende a Comisión Executiva da FEGAN quérese destacar a unidade de todos e todas diante desta catástrofe, avaliando o traballo dos servicios de protección civil e emerxencias, das forzas e corpos de seguridade do Estado e da unidade militar de emerxencias. A FEGAN tamén quere salientar o compromiso das persoas voluntarias desplazadas ata as zonas afectadas para axudar en todo o necesario, con especial mención ao persoal de emerxencia desplazado dende Galicia. Por último, a FEGAN reitera a súa solidariedade e apoio ás familias das vítimas, ás persoas damnificadas e aos concellos afectados. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, coa excepción do BNG, informa favorablemente a dirixir a dita declaración. ¿Alguna cuestión en relación a esto? No. Bueno, pues pasamos a votar. ¿Votos a favor? Pois aprobase por unanimidade. Pasamos ao quinto punto, que é contestacións preguntas formuladas en plenos anteriores. Solo había, por parte de Yolanda do BNG, e realmente dúas máis que preguntas. Unha era, na primeira, falaba do tema das garderías, que decía que teríamos que solicitar a Xunta de Galicia máis financiamento para escolas infantiles municipais e non primeiras privadas sobre as públicas. Bueno, tengo que dicirle que neso andamos, neso estamos. Obviamente os concellos reclamando máis financiación para
para as guarderías municipales, de acordo? De feito, a FEGAN é un dos temas que está abordando. É que eu creo que están moi financiadas. Xa digo que é unha cuestión que desde o municipalismo se está reclamando. E o segundo nada, a segunda cuestión, os comentarios que fixo vostede en canto á relación das débedas de varios concellos, facendo unha búsqueda ali en expansión, que non ten máis comentario. Pasamos ao último punto, que é Rouse Preguntas. Bueno, eu só quería preguntar como está, saben que se finalizou, ou está por finalizarse o en San Mamede o antigo local da escola, entón, cando se podería aperturar para o uso que se lle iba a dar? E despois, bueno, tamén quería fazer unha consulta en canto en a escola de San Xián, perdón, cando se vai a poñer o material do patio da escola. Eu quería preguntar en que fase está a senda peonil que se iba a facer en Outeiro, en Vilanova, que se falou dela xa fai máis de 2 anos e pico, a que estaba proxetada non determina o camiño da Vía da Prata, o tema do... Sí, que supostamente que vai a financiar a canteira, pero, bueno, estaba aí en xestión co propietario da finca e en que fase está. A pista de Sobredo, en Vilanova tamén, pois, en que fase está? Se está adxudicada, que previsión hai para ela. E a pista dos Muiños de Raxoi, que parece ser que se vai arranxar con medios propios do Concello, pois, cando está previsto que se faga. E as pistas de monte que quedaron sen desbrozar, pois está previsto que se desbrocen ou se xa van quedar así hasta o ano que ven. Moi ben, bueno, pois moitas gracias a todos e boas noites.